O alcalde de Porto do Son inauguraba esta fin de semana o novo club de xubilados da localidade. A nova sede atópase na dársena portuaria integrada na fachada marítima, que foi acondicionada mediante un convenio entre o Concello e Portos de Galicia. Ademais dun espazo para actividades recreativas, este novo local albergará accións formativas e propostas culturais, converténdose nun punto de encontro para todos os xubilados do municipio. Quero agradecer a todas as persoas que traballaron arreo para facer posible este proxecto, así como tamén a Portos de Galicia e tamén a Asociación de Desarrollo Local de Loa e, por suposto, a todos e todas vos, os nosos xubilados e xubiladas. Xente do mar, que compartistes as vosas ideas e desexos para que este club sexa hoxe unha realidade. Este club non só será un espacio para actividades recreativas, senón tamén un lugar onde se fomentará o aprendizaxe continuo, a cultura e o benestar. Estou seguro de que aquí se crearán recordos inolvidables e que forxarán novas amizades. Aproveito esta ocasión para convidar a todos e a todas os xubilados de Porto do Son a que se acheguen e participen e fagan deste club un lugar vibrante e cheo de vida. O novo edificio no que tamén se empraza o Club Náutico consta dunha edificación de planta baixa duns 600 metros cadrados, formada por 2 bloques de acceso independente pero conectados. Conta con cafetería, oficinas, salón de actos e un completo equipamento mobiliario, financiado a través dunha subvención concedida pola Asociación de Desenvolvemento Local de Loa.